Saúdos, benvidos. Javier Rodríguez Rajo, vicerreitor do campus de Ourense, pecha unha etapa e abre outra. Pero antes de falar de futuro, imos a facer balance destes anos ao fronte do campus de Ourense. Benvido, Javier. Moitas grazas, bons días a todos. Que primeiro balance facemos desta etapa ao fronte deste campus? Pois penso que é unha balanza positiva, moi positiva, porque conseguimos cousas, fitos que nunca tuveramos no campus. Por exemplo, a acreditación do Campus Auga foi moi importantísimo porque nos posicionou frente ás empresas internacionalmente como campus potente, como campus de referencia, e foi o primeiro que fixen cando cheguei á vicerreitoría xunto co meu equipo, pois facer o plan estratégico para presentar a Xunta e que acadar esa gran financiación que tuvemos de 3 millóns, casi 300.000 euros, que nos permitiu facer moita transformación no campus de Ourense. Como, por exemplo, o campus hoxe, se nos achegamos a él, sobre todo a unha parte do campus, vemos que xa conta con edificacións novas, non? Xa ten unha nova identidade. Sí, temos un campus que ten un éxito moi grande na captación de alumnos, temos titulacións que son tractoras, temos moi poquinhos edificios. Ahora o edificio da Enxeñería Espacial nos vai permitir poder ter máis laboratorios, ter máis espacio para desenvolver as actividades docentes dun xeito moitísimo mellor. A sede do Campus Auga foi outro dos logros. Hai que manter esa nomenclatura, non? O traballo está feito. Sí, penso que é importantísimo para unha provincia como Ourense. Cando presentamos o plan estratégico para a acreditación do Campus Auga, incluso o panel avaliador nos quería cambiar o nombre do campus e nos negamos porque pensamos que Ourense reflite o que é a auga no seu territorio, xestión de agua termal, agricultura, alimentación. Para nós foi importantísimo esa marca que xa temos consolidada e que con a acreditación nos permitiu chegar moito máis aló en transferencia a empresas, en que nos coñezan. Hoxe en día as empresas confían moitísimo máis en nós, dende que estrenamos a acreditación oficial do Campus Auga, multiplicamos por 3 os contratos que facemos coas empresas. Hoxe, o ano pasado, chegamos casi a máis de 3 millóns de euros en contratos con empresas, que penso que para a universidade é para o que está feito a universidade, para darlle, devolver á sociedade o que ela aposta por ela, que nos vexan como unha inversión, non como un gasto. Eso fai o Campus Auga e o traballo que fixo durante moitísima xente, tanto PTXs como profesores como investigadores, moitos anos, fan que as empresas confíen en nós e cando teñen un problema veñan un da nós e fagamos un contrato para intentar solucionar o problema que moitas veces é do territorio. Territorios como Ourense é moi difícil atraer talento, pois mediante esta acreditación conseguimos reter talento e que as empresas podan fixar ese talento que nos podemos atraer e fixar coa acreditación do Campus Auga. Esa acreditación obliga a manter un nivel moi alto. Estáse mantendo? Sí, estáse mantendo porque nos puxeron unha serie de indicadores de seguimento, de execución ao longo destes 3 anos e todos os anos nos facían unha especie de intervención, de ver como íbamos neses 135 indicadores. É moi difícil chegar ao 100%, de cumprir todos, e nós tivemos resultados boísimos. En investigación chegamos a ter o 400%, en docencia 150%, en transferencia 200%, e iso nos fai que sexamos moi optimistas para a reacreditación que se entregamos este luns, acabamos día 15, entregamos toda a documentación que a Xunta nos requeriu para poder acadar unha nova acreditación que esperemos que atraiga moitísimos máis fondos. Que peso específico ten a investigación agora mesmo no campus? Pois cando un pensa no campus de Ourense, pensa en investigación. Estamos posicionados a nivel dos rankings mundiais no posto 17 en alimentos, número 1 de España e número 2 de Europa. Non hai, só hai outra disciplina en toda España que este tan alto no ranking de Xangai, pero non só eso, tamén en turismo, en dereito, en cousas sociais, estamos moi ben posicionados en investigación, froito do traballo moi bo que fai moitísima xente no campus. Eso contribúe tamén a que, eso que facía referencia antes, esa relación co sector privado se intensifique, non? E non só na cidade, había unha asignatura pendiente que era levar a universidade o resto da provincia, estaba na xenda
Sí, estaba na senda, e non só levamos a Universidade da provincia a través de cursos, de obradoiros, sino que nos propia investigación estamos aliándonos con agricultores, con empresas de toda a provincia. Temos moitísimos proxectos europeos, hai 10 anos estar nun proxecto europeo era casi unha quimera, e hoxe en día temos 12 proxectos europeos. E as investigacións se fan nas comarcas da provincia, e non só con empresas grandes, sino con os propios agricultores que están participando en proxectos europeos. Confían dende as grandes empresas hasta os pequenos agricultores. A semana pasada foi un poquinho o culmen de todo ese traballo de confía das empresas, porque fomos quen de asinar a primeira unidade mixta de investigación que se fixo non só no campus de Ourense, sino na Universidade de Vigo na súa historia, con Coren, que é unha chega de 4 millóns de euros para traballar en temas de alimentación de forma global, non só cuestións que repercuten na Facultade de Ciencias, sino que participa tamén a Escola de Informática e a Escola de Ingeniería Aeroespacial para intentar resolver moitos problemas que ten Coren e moitos dos seus cooperativistas, co cual, con estas unidades mixtas de investigación, non só chegamos a grandes empresas, sino vimos chegar a pequenos propietarios cooperativistas de moitísimas pequenas empresas de Ourense. O objetivo era achegar a universidade e transferir o seu coñecemento a todo o mundo, e gracias a isto foi o cumple de que podamos chegar a pequenos agricultores e pequenos granxeiros. Formar parte do día a día da provincia, de moitos dos seus sectores. Foi unha etapa de consenso, porque o campus está englobado por diferentes facultades. Houbo consenso entre todas? Sí, o gran acerto do campus de Ourense que traballamos en conxunto. A xente, penso que outra cousa que hicimos durante estes anos, que a xente tivera sentido de pertenza ao campus. Penso que conseguimos, eso fai que moitísimas facultades, como no caso da UMI, da Unidade Mixta de Investigación, traballamos de forma conxunta, apoiándonos uns aos outros. É algo moi importante para conseguir fitos, ese apoio constante, e ao cual estou moi agradecido, porque durante estes 3 anos o apoio tanto de profesorado como de PTXAs como de alumnado foi moi grande a todas as iniciativas que dende a vicerrectoría intentamos liderar. En cuanto a inversións económicas, penso que non houbo unha etapa con as cifras similares. Non estamos falando de moitísimos millóns de euros entre o edificio aeroespacial, esta chega de 4 millóns da Unidade Mixta de Investigación, os 3 millóns e medio que gañamos co Campus Auga, pois en 3 anos son cifras que nos permitiron intentar transformar o campus de Ourense. E cando se pulsa a opinión do estudantado? O estudantado é unha parte moi importante da universidade, pero é unha parte que temos esa asignatura pendente de facelo participar máis nas propias decisións da vicerreitoría e do campus. Intentámoslo, e penso que conseguimos aumentar a participación, pero hai que seguir intentando que, dende un principio, eles se involucren en outras cousas que non é só o estudo. Moitísimas veces eu explicaba a moitos delegados de delegación de alumnos que tiñen moita relación con eles, hoxe en día as empresas están buscando xente comprometida, e non só unhas notas boas. Entón, para cargos de altos, cando buscas o primeiro traballo, pois buscan que foras delegado, que participases nunha comisión, que fixeses outras cousas. Un pouco como nas universidades americanas, non? Claro, que fixeses cousas máis importantes que estudar. Que seses unha persona comprometida e que queras que a túa empresa, que é a universidade, pois que medre. E a través destas accións, pois cando lideras unha cousa desta un estudiante, pois é moito máis fácil conquerir un traballo e un traballo mellor. A internacionalización dentro do campus. Tamén vemos que o movimento de estudiantes, hai un fluxo continuo dos que de Ourense marchan fora a completar a súa formación e dos que veñen de fora elixindo especificamente o campus de Ourense precisamente por esa situación en moitas das titulacións, non? Sí, temos titulacións que a maioría é xente de fora do campus de Ourense. Penso que as cifras que son casi un 60% de xente que ven de fora da provincia de Ourense a estudiar a nosas aulas. Eso reforza a importancia das titulacións que temos no campus e a importancia do noso campus. Como digo, moitas veces veñen chorando Ourense porque Ourense sempre as noticias non fai moito calor e está un pouco apartado, pero se van chorando de Ourense porque o campus, a verdade, que é no centro da cidade con moitísimas facilidades, unhas instalacións punteiras. De feito, facemos unha enquisa de satisfacción cando rematan a súa titulación os estudantes. Entre as 5 titulacións que maior enquisa de satisfacción teñen entre os estudantes, 3 están no campus de Ourense, na Universidade de Vigo.
Iso quere dicir que estamos axudándoos, pero non só o profesorado, sino en PTXAs e todo o personal do campus. E Javi Rodríguez Rajo como deixa o cargo? Coa sensación de ter feito os deberes? Penso que sí, sempre me apoiou todo o mundo a xente cando estuve en algún cargo. De feito, na universidade pasei por todos os cargos sabidos por haber que hai. Tuve esa sorte, tanto de vicedecano, decano, director de departamento, director de área, ahora vicerreitor, pasando por eleccións en todos eles, en todas sempre se gañou por maioría absoluta. E, sobre todo, me quedo con cousas que me dicen cando falo coa xente, incluso os que teñen un nivel máis baixo dentro da escala da universidade. Pois, mira, eu te vin crecer aquí no campus como alumno, como investigador, como profesor, como vicerreitor, nunca cambiache, entón se conta comigo para que faga falta. Pois eso non é pouco. Como afrontamos o futuro? Pois o futuro me quedan moitos anos na universidade como catedrático, ainda son moi xoven, entón hasta que me xubile me quedan moitísimos anos. Teño a sorte de ter un grupo de investigación moi potente, dentro do que son os grupos de investigación en Galicia está no máximo nivel, grupo de referencia competitiva, teño contratadas 4 persoas e outros investigadores, temos proxectos de todo tipo, europeos, contratos con empresas, contratos con administracións, proxectos nacionais. En estes anos me foi un esforzo moi grande compatibilizar a vicerreitoría coa labor de investigación que nunca deixei, nin investigación ni docencia. E agora, todo ese esforzo que fixeron eles por non terme a mí, se verá recompensado porque aportarei o que poida neste primeiro ano, que espero que se xa moito, para axudalos a conseguir os seus fitos, porque ao final dependían de mí, de todas esas investigacións. Entón, recuperar un pouquiño a dinámica dun catedrático de universidade que vou ser durante moitísimos anos ata que me xubile. Pois un placer, seguiremos en contacto porque, insisto, un placer contar contigo. Moitísimas gracias. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por estar aí un día máis.